Bueno, boa tarde, benvidas, benvidos. Un ano máis, e xa van 5, temos a honra de entregar o Premio Xeria, que xa ven sendo un referente cultural na cidade. Este ano pasado fixemos a primeira edición que moitos de vos como persoas asociadas tedes na casa, que foi un agasallo de Navidad. E esperemos que a partir deste ano podamos ir publicando todos os premios que se vayan dando. Estamos orgullosos de poñer a cidade no centro, de poñerlle foco a Vigo, para incrementar o noso coñecemento. Pensamos que canto máis é pouco todo o que fagamos. E dende Ateneo apostamos pola literatura na nosa lingua, non? Decir, 1000 primaveiras máis. Como exemplo, este inicio tan bonito que tivemos coas cantareiras, que este ano xa sabedes que foron homenaxeadas polas letras galegas. Darvos a benvida a todo o mundo, o noso agradecemento tamén aos patrocinadores que tivemos este ano, que foron, como anos pasados, Terras Gauda e tamén, agora se me esquecerá, a Vieirasa. E, bueno, sabedes que este premio nos o organizamos xuntamente coa Fundación Xoán Piñeiro, e por eso ahora me encantaría darlle a palabra a Elena, da Fundación Xoán Piñeiro. Vou baixar, que eu son máis pequena. Boa tarde a todas e a todos, benvidos á quinta edición desta viaxe literaria por Vigo. Eu falo en nome da Fundación Xoán Piñeiro, a quen represento no xurado deste Premio Xeria. Tamén está Carmen Gloria Piñeiro Álvarez, que fará entrega da escultura que se lle dá ao gañador en cada unha das edicións deste concurso. A Fundación Xoán Piñeiro coparticipa desde os inicios co Ateneo na organización deste premio. E a Fundación Xoán Piñeiro, ademais, promove numerosas publicacións sobre escultura. Sempre está tamén implicada en calquera das actividades culturais realizadas en Vigo e especialmente as que son en galego, porque é a lingua que ven sendo a lingua de comunicación desta fundación. Bueno, este premio literario ten nome de muller, de Xeria. Unha muller viaxeira de orixe galega que alá polo ano 380 despois de Cristo, no século IV, escribiu un fermoso relato da súa viaxe polo Oriente Próximo, nun latín xa afastado do que era a norma culta literaria. Dese latín en descomposición, fragmentado, xa sen o brillo de lingua de imperio, ían nacendo silandeiramente as linguas románicas. E o galego agromou in extremis occidentalis en documentos e en textos literarios como as cantigas trovadorescas, que foron a mellor semente para podermos continuar desenvolvendo a nosa lingua no plano literario. E Xeria, nesta súa viaxe, visitou os santos lugares citados na Biblia e andou por Palestina con tranquilidade, sen contratempos, mais hoxe, infelizmente, ninguén pode atreverse a visitar Palestina, nin home, nin muller, por estar ocupado militarmente por Israel. Naqueles séculos estivo de moda viaxar as mulleres, como Helena, a nai do emperador Constantino, ou a súa muller Eutropia. Estas mulleres viaxeiras foron moitas e tiveron nomes curiosos como Poimenia, Silvania, Melania. A máis coñecida é, sen dúbida, Xeria, polos seus escritos, que, por desgraza, non nos chegaron completos. Descoñecemos grande parte da súa obra, ao igual que agora descoñecemos quen se presenta a estes premios Xeria. Moitos dos relatos finalistas, merecedores tamén de galardón, van á gaveta. Son as normas do concurso e únicamente coñecemos os nomes das persoas gañadoras e lemos aquí o seu relato. Dentro de moitos anos, cando a alguén se lle ocurra facer unha investigación sobre este premio, sobre este concurso literario en Vigo en galego, non poderá saber quen se presentaba. Tampouco se había moitas mulleres entre as participantes nesta viaxe literaria. Como sucede cos textos perdidos de Xeria, só imos coñecer os que se publican.
Este ano, como nos anteriores, deixamos moitos relatos atrás. E iso non quere dicir que teñamos claro sempre cales son os relatos, entre eles cal é o mellor. Sempre hai varios, pero hai que escoller un, únicamente. Espero que non sexa complicado manter esta viaxe literaria en galego e en Vigo. Confío en que en vindeiras convocatorias haberá un maior número de relatos presentados e o premio se convirta nun referente non só en Vigo, senón en toda Galicia. Oxalá contemos cun salvoconducto como que tiña Xeria para continuar esta viaxe sen obstáculos, apraciblemente. Fago votos para que así sexa. Saúde. Bueno, e na escaleta agora tiñamos por cortesía darlle saudar a dona Luisa Sánchez, que é a vicepresidenta da Diputación, que tan amablemente nos prestan este local, pero ten un problema de traballo e é posible que se incorpore ou non. Se se incorpora, pois lle deixaremos un momentiño que saúde e se non, tiramos para diante co acto. Decirvos que o xurado desta quinta edición foi presidido por Xavier Queipo e formado por Fran Fernández da Vila, que foi o gañador do ano pasado, por Soledad García Ribeiro, que foi o accesi do premio do 24, Elena Pousa, que vos acaba de falar, pola Fundación Xoan Piñeiro, Xavier Paz, polo Ateneo, e Fernando Fernández como secretario con voz e sin voto. Elas e eles valoraron os 38 relatos que se presentaron este ano. Ten a palabra en este momento o presidente do xurado e padriño da presente edición, o escritor Xavier Queipo, a quen agradecemos o seu labor, a igual que todas as persoas que formaron parte do xurado. Boas tardes. Bueno, non teño acta do xurado. Bueno, si a teño, pero está no móvil. Entón teño que entrar un momentiño e depois xa falarei. Pensei que a teríamos aquí en físico, digamos. A ver, un segundiño. Aquí está. Acta do xurado do Premio Xeria 2025. Sendo as 17 horas e 35 minutos do día 30 de maio, reúnese o xurado do quinto Premio Xeria formado por Xavier Queipo, Elena Pousa Ortega, Xavier Paz Canalejo, Fran Fernández da Vila, gracias, Soledad García Ribeiro e Fernando Fernández González. Despois dunha longa deliberación, debido a alta participación, 39 relatos, o xurado elixe por maioría o relato denominado 99,98. Considerando gañador pola fluidez nas súas partes e cunha arquitectura ben montada. O relato transita entre a realidade soñada, a ficción vivida, entre o plano onírico e o plano real, con Vigo como motivo central, pois non podería terse desenvolvido noutro lugar. Reclámase a presencia de Ignacio Pérez Méndez, que custodia as plicas. Unha vez aberta a presencia do xurado, resulta gañador don Marcos López Concepción. Pechase a sesión ás 20 horas o secretario Fernando Fernández. Bueno, a acta está leída. E agora vou a explicarvos eu a miña opinión de por que escollemos este relato. Direi que vou ser breve, pero non vou ser breve. Boas tardes. En primeiro lugar, vai o agradecemento aos membros do xurado que me acompañaron en elección tan complexa. Por descontado, gracias ao Ateneo Atlántico e á Fundación Xoan Piñeiro por me conceder a honra de presidir este xurado. Grazas aos 39 participantes por partillar os seus textos e a todos vostedes pola súa asistencia. Pídolles empatía por adiantado, pois existe un 99,98% de posibilidades de que o que lles vou ler sexa falso, ou aínda que fora construído coa axuda da inteligencia artificial. Esa revolución que vai deslocalizar as nosas percepcións nas próximas décadas e que por descontado o fará, se non somos quen de dominar as técnicas de uso. Comezo de xeito algo escuro, para lles indicar que o que vou decir é unha percepción persoal e, como tal, variável na súa concreción por pouco que muden as circunstancias na que esa percepción se concrete.
o autor do relato gañador do 5º certame do relato breve e seria, Marcos López Concepción, púxolle por título 99,98, que ven ser a probabilidade dunha simulación de se converter en realidade, ou de algo máis inquietante aínda, que vivamos nunha irrealidade sen saber o de certo. Temos pistas, mas vivimos nesa mesma incerteza cósmica na que mora o personaxe central deste relato que se desenvolve en Vigo e que non se podería desenvolver noutro lugar que non fora Vigo. O tema central, ao meu parecer, é o soño arquitectónico que constituíu o Plan Palacios, aprobado en 1934, e suspendido de xeito abrupto pola revolta militar contra a legalidade republicana en xullo de 1936, de infausta e triste lembranza. Unha data e un golpe que a meirande parte de nós non vivimos por razóns obvias de distancia temporal, mas que evoca en todos nós, con distintas intensidades, a fin dun soño e a caída nunha cima sen fondo da que non conseguimos sair aínda ao completo. O relato resulta fluido e cunha arquitectura ben montada. Contén descripcións minuciosas, o que sería definir o mundo por extensión, e adoita usar parágrafos e subparágrafos curtos, o que sería definir o mundo por comprensión. Varios xeitos de definir o mundo, como corresponde felizmente a un relato que transita entre a realidade soñada e a ficción vivida, entre o plano onírico e o plano do real, os dous, a súa vez, pregados sobre si mesmos, construindo unha paisaxe topolóxica que vai alén do real, mas que participa desa condición, que trascende o soño, mas está mergullado nel. Comeza cun parto, que, como casi todos naqueles inicios do século pasado, constituía unha pasaxe de risco, quer para a criatura, quer para a propia nai. Non había anestesia epidural, nin oxitocina para inducir o parto. As condicións da sepsia resultaban precarias e as infeccións puerperais, por tanto, fatais, nun mundo onde o acceso aos antibióticos estaba aínda moi restringido. Nese ambiente, as mulleres que rodeaban a parturiente realizaron a maniobra de Christeler, hoxe desaconsellada por a Organización Mundial de Saúde. Xa saben, consiste en puxar aí, a ver si sae, o sea, en riba do útero, o sea. Nese contexto nace Serafín, un neno especial que aos 4 anos xa é quen de ler de corrido unha enciclopedia, unha páxina con cada ollo, como autómata adiantado que memorizaba un tomo a diario, como se unha dieta de imaxes e combinatorio de signos fora o que mellor lle acadara ao tal neno Serafín. A modo de hikikomori anticipado, un deses adolescentes que se reclúen nos seus cuartos, que rexeitan o contacto social, aos que hai que lles dar de comer para evitar que caian na vitaminose e no marasmo, o Serafín comezou a imaginar unha cidade de Vigo no interior doutra cabeza. Tal vez a do arquitecto Palacios, pois cando este presentou o seu proxecto, Serafín recoñeceuno como propio. Isto revolveuno por dentro, como un gato que raúña no estómago, e como ben coñecía o plan, comezou a elaborar un contraplan, un plan alternativo que conviñera mellor á sorte da súa familia. Rebelouse contra a idea de que a cidade do futuro estivera nunha única cabeza, a de Palacios, e comezou un traballo calidoscópico, máis levado polo azar que pola razón, máis pola probabilidade que pola certeza, de xeito que espallou a súa simulación de cidade alternativa fractal nun espazo psíquico amplo, prevendo, como di o autor, someter a vontade das persoas que non quixeran participar nese propósito colectivo. Un soño espeso, que lle levou 2 anos, manexando millóns de datos. Cando acordou, xa estaba en 1936 e aí ficou varado o seu proxecto e o de Palacios, que competiron só no plano onírico, pois o que veu despois, ben sabedes, desorde e latrocinio, anarquía discursiva e demolección da memoria. Soñar o soño de outros será o mesmo que recrear un soño compartido, quen sabe. O que si se sabe, con certeza de dardo, é que Vigo, que se soñara grande, moderno, distinto en todas as cidades coñecidas, tal vez magnífico, non chegaría a ser senón o que hoxe é, unha cidade incómoda, que transita entre o servilismo ao poder establecido e o gregarismo menos consciente. Mais hoxe fomos convocados aquí para ser optimistas, sabendo ademais que non hai mal que 100 anos dure. Abrimos hoxe as portas da percepción
Imaginamos futuros posíveis e tal vez mellores. Mais nada pola miña parte. Xa escoitarán o relato da boca, supoño, que do seu autor. Parabéns ao gañador e a todos que fan posible este premio. Que sexan felices, todos eles e todos vós, que aquí chegastes convocados pola literatura e pola amizade. Moitas grazas. Bueno, moitísimas gracias. Non sei se fixeches moito spoiler, ora nos dirás, destripaches moito o relato, ora nos dirá Marcos. É o momentiño de que descansemos un segundiño con unha segunda peza musical das pandereteiras. Elas son as Escarabellas do Centro Cultural de Beade. Antes nos cantaron unha xota e agora vamos facer un maneo. A última peza que farán será o remate desta actividade de hoxe e será unha muñeira que volvan a pasar Pili, Belén e Ana. Bueno, chegou o momento importante, Marcos, tes que vir, se non te importa. Vanche facer entrega aquí de un diploma
e tamén dos cartos, que son en este momento son Algunas cousas. importantísimas. Primeiro o diploma eres ti, Marco López Concepción. Bueno, pois aquí está o diploma e o cheque Saco de tamén. lei. Veña. E agora Carmen Piñeiro vai facer entrega da escultura de Cuco Piñeiro. Hola, Hola. toma, te fago entrega da escultura. Hola, boas tardes a todas e a todos. En este momento tan especial quero felicitar a todas as persoas que participaron nesta edición e especialmente a Marcos, non? É un placer entregarlle este premio pola súa historia e pola expresión literaria do seu traballo. A cultura, é importante decir que a cultura se mantén e medra gracias ás persoas, ás institucións e a todas aquelas empresas ou institucións que poden contribuir a mantelas, non? Ben con ideas, recursos ou tamén dedicación e tempo. A colaboración pode adoptar formas moi diferentes e variadas e todas son valiosas. Conscientes de que de garantir o apoio económico desta edición, a Fundación Xoán Piñeiro implementou unha iniciativa xunto co Ateneo Atlántico de participación con un agasallo mediante unhas rifas, que nesta ocasión contou cun grabado de Castro Gil. Hoxe faremos entrega ao final deste grabado a persoa que foi premiada. E nada máis, quero agradecer a todas as persoas que colaboran e que estades presente aquí. Dun xeito ou doutro faceis posibles esta nova edición exeria e tamén nos acompañades neste acto. A vosa presencia dalle sentido a este premio. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas a todos. Eu son un pouco tímido, tedes que perdoar entón todas as cousas, os erros que poda cometer. Dou grazas ao xurado, encabezado por Xavier Queipo, dou grazas aos patrocinadores, ás cantareiras por estar aquí, dou grazas ao Ateneo Atlántico e á Fundación Xoán Piñeiro por organizar este certame que a min especialmente gustame porque é un certame enfocado nos contos. Entón eu son botolle moito conto a vida, son conto adicto, gustame o conto porque é un xénero que para min é canteira e o canto rodado, é a canteira de un alcouve de posibles contos, un alcouve de escritores e aparte é o círculo perfecto cando o conto sae ben, que eu creo que neste caso un bo conto non é redondo, quizás hai máis sorte que pericia neste caso. Por outra parte, tamén é interesante este certame porque hai unha recopilación de contos creo que falta na literatura, na pequena literatura galega, máis recopilación de contos de xente que se dedica de forma amateur a facer literatura pequena ou mini literatura. Entón, quería facer estes dous apuntes e aparte falar un pouco do relato, que a mellor non é interesante saber o orixe de onde ven a idea do relato. Eu cando poñome a traballar nun relato sempre tiro de un par de ideas. En este caso había dúas ideas que eran dunha persoa que King Peck, que existiu realmente, que é unha persoa que era capaz de memorizar o 99% dos libros que lía, chegou a ler 12.000 libros, e por outro lado sí que hai unha hipótese filosófica de Nick Bostrom que di que posiblemente nós vivimos nunha simulación. Isto non é algo que vin nun programa de Iker Jiménez en Cuarto Milenio, isto é algo que parece que é unha teoría científica e que pode ser así. Entón é unha idea bastante inquietante. Xuntando estas dúas ideas, sí que saiu este contiño, funo fiando, pasoume con máis xente. Bueno, cando preparo un relato, doulle a ler a algún lector que de confianza, e díxeme cando yo díxome non entendo o que estás dicindo. Entón, claro, a alma caeu meus pés.
volvinho a dar retocado, puindo todo o que se pode puir, e díxome, sigo sin entenderlo, non sei o que me queres dicir aquí. Volvín a retocar, volvinho a enviar, e cando dixo, claro, xa sei de que estás falando da inteligencia artificial, e dixo, no, pero despois, claro, dixen, empecé a pensar, ou quizás sí, non? Porque bueno, coa lectura que fixo Xavier Queipo super interesante, que lle sacou un montón de matices ao que escribín, eu creo que a virtude deste relato, se non é un relato mellor redondo, se non dixo de ser un escritor da canteira do mundo dos relatos, sí que a mellor a virtude que ten é que cada un que se achega a este relato pode interpretalo dun xeito diferente e pode darlle un final tamén diferente según e aquele o corpo no momento que o lee. Entón, como o movimento se demostra andando, vou ler o relato. (99,98) Era o terceiro dos fillos do promotor de obras Manuel Canda. A súa nai Solina estivera encamada para que o embarazo madurase. Con 7 meses rompeu augas e a matrona asistiuna a domicilio. O nacemento non se produciu sen complicacións, un parto de 8 horas no que a cabeza macrocefálica do meniño quedara encaixada. Aconsellados polas circunstancias extremas, Manuel Canda e as mulleres do servicio empusaron coa manobra de Christeler. O cativo saiu disparado ata o colo da comadora tía Emilia. Pingaba sangue e abriu os ollos nunha fisgo azul na que o suministraron unha gota de argirol como preventivo da cegueira. Era 1916, o día que cambiaron a nomenclatura da rúa da casa familiar que pasou a ser chamada Serafín Avendaño en homenaxe ao famoso pintor morto aquel verán. O neno recibiu o nome tamén de Serafín. Manuel Canda non estaba para rapazadas, pero o sentimento de culpa obrigaba a poñer a Serafín en col das pernas. Logo de cear, lía e comentáballe o xornal da tarde. Serafín, que non dicía nin mu, era unha esponsa das preocupacións paternas. Entendía o que falaba o progenitor. As palabras proxectaban imaxes no cráneo. Serafín pasou de vivir en silencio a unha furiosa perrenxa diaria porque non podía falar, pero sentía as palabras na cabeza. Con 4 anos, descubriu a biblioteca da casa e empezou pola Espasa Universal Ilustrada de 1905. O maravilloso truco de abrir un libro, mirar as letras e que se precipitasen dentro da súa era un bálsamo. Os demais pensaban que só miraba os dibuxos, pero dedicábase a ler 2 páxinas cada 10 segundos, un ollo en cada páxina. Cada día memorizaba un tomo. O pai, admirando o efecto calmante que os libros causaban no fillo, levouno á biblioteca municipal da Escola de Oficios que repartiu saberes en 11.000 exemplares. Serafín refuxiábase no cosmos en miniatura que era a súa cabeza, onde unha insente cantidade de datos que atopaba na lectura sostiñan unha arquitectura de 90.000 millóns de neuronas. A súa vida cambiou cando leu ficcións que obrigaban a imaginar o que se narraba. Leu Macbeth, que a vida senón a vá e ruidosa fábula dun necio. E obsesionose coa idea de ser el mesmo un personaxe de ficción. Coñecía o ensaio sobre álgebra de Torres Quevedo, inventor do robot xadrecista. A historia demostraba que as capacidades de cómputo aumentaban con cada ano. Nun futuro, poderíanse realizar moitas simulacións informatizadas da realidade e pensou que a posibilidade de vivir nunha, só con 50 simulacións en marcha, podería ser dun 99,98%. Lego a vez, un con cada ollo, a descripción topográfica histórica de Vigo e a historia de Vigo e comarca, buscando a porta de saída da cabeza que o estaba a imaginar. Leo eses libros de continuo debaixo das mesas, tiveron que obrigar a comer. Un médico prescribiu a reclusión nunha habitación da casa, sen libros nin instrumentos con fío ou punta. Illado aceptou a situación como ideal para comezar el mesmo a imaginar unha cidade de Vigo. Tardou 3 anos. Exhausto, logo dese traballo titánico no que combinou millóns de datos, agradeceu a primeira cea na que estaban os irmáns, coas súas mulleres e os seus fillos. Este feito que non chegara a imaginar que os seus irmáns tivesen fillos, animouno e comeu con apetito. Era 1934. O pai, logo da cea, leu e comentou a actualidade cheo de rabia. O plan urbanístico de Antonio Palacios que ruína.
Os soares da familia estaban afectados polas novas aliñacións. Serafín escoiteu o seu pai a coitelar as ideas de Palacios sobre a zonificación de Corbusier, os principios artísticos de Sid, o viaducto de Rande, balnearios en Samil, os edificios futuristas, o corazón e cerebro da cidade conectados por trolebús, funiculares e ascensores, a rúa Invernia cunha cúpula cristalada, a plataforma Terramar para aerotaxis. Todos eses proxectos recoñeceulo Serafín Canda como propios. Eran os que ele imaginara. Pechouse logo daquela cea no cuarto sen libros e comezou desde cero a pensar nunha cidade nova. Sabía como facelo porque tiña secuencia e apuntou na dirección do resultado, a cidade que quería seu pai. Cubriu Vigo do pó do cemento Portland, asitou rúas nun caleidoscopio de arquitectura carnívora. O que lle deu máis traballo foi a orixinal revelación de que unha cidade non tiña por que estar nunha única cabeza. Repartiu a simulación nun espazo psíquico amplo, prevendo someter a vontade das persoas que non querían participar nese propósito colectivo que estaba construindo. Tardou 2 anos, un soño espeso. Cando espertou, xa estaba en 1936. Fin. Viva Bande, Carmen viva Recaré. Viva Bande, Carmen viva Recaré. Viva Lucas Recado, Bujarón de Betrié. La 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 Bueno, pues con esta actuación rematamos o acto e agora estades convidados no piso de arriba a tomar un viño galego para celebrar, para apoiar este premio tan merecido en Marcos. Graciñas por vir. Solo antes de rematar, como se fixo, como comentei antes, esta iniciativa da rifa, non? Que tiña como agasallo un grabado de Castro Gil, pois a ganadora, que é Xulia Vázquez Ferreiro, e hoxe non pode estar aquí, me chamou e me dixo se yo podía recoller eu, entón fago visible esta entrega, logo cando me atope con ela ya entregarei. Non sei se sabedes quen era Castro Gil. Traballou moitos anos, é un pintor e grabador de Lugo, naceu no 1871, morreu no 63, e bueno, pois traballou moitos anos na Casa de Moneda e Timbre, moitos dos billetes que tiñamos de pesetas, de 1000 pesetas e 500 pesetas, os facía él, aparte de ser pintor e grabador, sobre todo Aguaforte.
E nada máis, decir que, bueno, que foi o agasallo da rifa e que, bueno, pois foi unha axuda máis tan valiosa ou, bueno, modesta, pero valiosa para conseguir financiar e patrocinar tamén este premio. Moitas gracias a todos e a todas por estar aquí.